sectoriais para dar conta dos seus respectivos orzamentos para 2026, co que a tramitación das contas da Xunta para o vindeiro ano continuarán a súa tramitación, coa presentación das enmendas por parte dos grupos parlamentarios e o debate de totalidade que terá lugar o vindeiro 17 de novembro. E todo isto, seguindo os pasos establecidos para conseguir que Galicia conte por 17º ano consecutivo cun orzamento aprobado en tempo e forma, de xeito que desde o 1 de xaneiro de 2026 a Xunta poida seguir avanzando e investindo na mellora das prestacións e dos servicios que recibimos todos os galegos. Unha situación que contrasta radicalmente coa que se vive a nivel estatal, onde o goberno de Pedro Sánchez pasará a historia de España por ser o único capaz de pechar unha legislatura sen aprobar un só presuposto, a non ser que se produza unha nova volta de rosca dos independentistas cataláns, se conseguen unha vez máis que Pedro Sánchez acepte unha máis das súas interminables chantaxes. Pero tamén foi unha semana na que, ademais de celebrar un pleno ordinario, coa, creo, clarificadora e extensa comparecencia da conselleira de Medio Rural para dar conta do balance definitivo da intensa campaña de loita contra os incendios forestais que vivimos este ano, e tamén das medidas que se porán en marcha no futuro para evitar que Galicia volva a ser abrasada por unha vaga de lumes como a que sufrimos, tivemos coñecemento tamén da nova falcatruada levada a cabo polo goberno do señor Sánchez, neste caso contra o sector eólico galego. Despois de presentar un recurso de inconstitucionalidade contra a decisión de impulsar a repotenciación dos parques eólicos existentes en Galicia, ven agora o goberno a anunciar o pasado martes, como unha desas cuestións abordadas en Consello de Ministros, unha folla de ruta nacional para a dinamización das repotenciacións dos parques eólicos en toda España. Unha nova tomadura de pelo e unha fraude para todos os galegos, a non ser que isto veña acompañado inmediatamente da retirada do recurso de inconstitucionalidade presentado contra a normativa galega. Porque Galicia volveu demostrar unha vez máis que vai moi por diante do actual goberno de España na adopción de medidas para o impulso do noso sector industrial e da nosa economía. Pero, lamentablemente, estas iniciativas pioneiras atopan, a maioría das veces, cos atrancos que o goberno do señor Sánchez, espoleado, por certo, polos socialistas galegos e polos seus aliados do Bloque Nacionalista Galego, poñen a todo o que supoña proxectos de futuro e posibles beneficios para o conxunto dos galegos. Exemplo non nos faltan, e só hai que botar un pouco a mirada cara atrás para atopar decisións do Goberno central contrarias aos intereses e aos proxectos de futuro para Galicia. A negativa, a transferencia e a gratuidade da AP9 a Galicia, con manifestacións contundentes de membros do Goberno contrarios a traspasar esta autoestrada, a pesar do que en Galicia se empeñan en vender os socialistas e os nacionalistas galegos. Ou a recente decisión de deixar desconectada eléctricamente a toda a provincia de Lugo coa única excusa de que o proxecto de Altri non sexa unha realidade. Nos demandamos ao goberno do señor Sánchez un pouco de coherencia e tamén de sentido común para rectificar e para retirar de inmediato o recurso que presentou contra a repotenciación dos parques eólicos en Galicia impulsada pola Xunta. Unha medida que permitiría reducir o impacto dos aeroxeneradores nos montes galegos ata nun 80%, incrementando, ao mesmo tempo, a xeración de enerxía eólica de orixe renovable, xa que os novos aeroxeneradores son máis eficientes que os que están funcionando na actualidade. Beneficios que os galegos non podemos estar agardando por esa nova planificación estatal anunciada polo goberno de Pedro Sánchez e que non se coñecerá de xeito definitivo hasta finais do vindeiro ano. Polo que é urxente, é necesario, é imprescindible que se retire ese recurso e se permita que Galicia impulse a repotenciación dos parques eólicos galegos no menor plazo de tempo posible. Porque estamos a falar dunha repotenciación que suporía un importante impulso para un sector eólico galego que vive un momento complicado, tamén polas incansables trabas que o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia está a poñer ao desenvolvemento de novos proxectos nesta comunidade autónoma.
Trabas, recursos e pronunciamentos do Alto Tribunal Galego que están a conseguir que Galicia deixe de ser unha comunidade punteira no sector eólico para verse superada polo avance que se resista noutras comunidades españolas como Castela e León, Aragón, Castela-A Mancha ou incluso Andalucía. Fronte a un mínimo incremento de pouco máis do 2% na potencia instalada en Galicia dende o ano 2021, ano no que o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia comezou a súa ofensiva contra o eólico galego, observamos con envexa como comunidades como Aragón incrementa a potencia instalada no seu territorio nun 33%, Castela-A Mancha nun 22%, Castela-León nun 16,3%, sen perder de vista os case 800 megavatios que se instalaron en Andalucía nos últimos 4 anos, cos que case iguala a potencia instalada en Galicia neste momento, cando hai uns poucos anos a diferencia con respecto á nosa comunidade era francamente moi considerable. Cando parecía que os fallos tanto do Tribunal Supremo como do Tribunal de Xustiza da Unión Europea, dando a razón reiteradamente a tramitación levada a cabo pola Xunta, abrían un halo de luz ao final do túnel para botar abaixo 4 anos de parálise do sector eólico galego, a consecuencia dos recursos presentados polo Tribunal Galego, a pasada semana este mesmo tribunal volveu-nos sorprender cunha nova volta de rosca facendo público, a través da súa sección terceira, un novo pronunciamento no que volve a insistir por terceira vez en que a tramitación ambiental realizada pola Xunta dun parque eólico é inválida, porque cada instalación debe tramitarse coas súas propias liñas de evacuación. Con todo respeto, son ganas de enredar e de facer perder un tempo precioso a un sector prácticamente paralizado polas decisións xudiciais, porque os autos dos altos tribunais españois e europeo xa validaron as tramitacións ambientais realizadas pola Xunta de Galicia. E incluso o propio Tribunal Supremo recoñeceu nas súas sentencias que a tramitación separada do parque eólico e da liña de evacuación está prevista na Lei Eólica Galega, cumprida ao dedillo polo Goberno galego, xa que é a mellor forma de garantir o respeto ao noso medio ambiente. Desde o Grupo Popular sempre respetamos e respetaremos as decisións xudiciais que se adopten en calquera ámbito, pero o sector eólico galego está a sufrir unha situación única non só a nivel español, senón tamén a nivel europeo, porque o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia é o único tribunal que está a bloquear por sistema os parques eólicos tramitados pola Administración. Lamentamos e nos preocupa seriamente que tanto as decisións adoptadas polo Goberno de Pedro Sánchez como o bloqueo provocado polas decisións do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia estean a paralizar o desenvolvemento dun sector eólico galego que debería ser a punta de lanza para que os galegos gozáramos dun prezo da luz máis barato, ao tempo que empresas, como por exemplo a Alcoa, dispuxeran de enerxía suficiente para levar adiante os seus proxectos, xerando emprego e riqueza para as zonas nas que se asentan en toda Galicia. Apoiamos e apoiaremos todas as accións que o Goberno galego leve adiante para defender este sector, como recurso de casación ante o Tribunal Supremo, que xa anunciou ante a nova sentencia dictada polo Tribunal Superior de Xustiza contra o parque eólico A Ruña 3. E xa para rematar e poñerme a vosa disposición para atender as cuestións que consideredes oportunas facerme, como sempre, informarvos de que a Comisión Non Permanente de Estudo para a Igualdade e os Dereitos das Mulleres vén de aprobar esta mesma mañá o seu plan de traballo, que inclúe a solicitude de 38 informes e 72 comparecencias de representantes tanto da Administración como de diferentes organizacións, entidades, empresas e universidades. Como se pode comprobar, é un plan de traballo moi ambicioso que, sen dúbida, levará a propostas importantes de cara ao avance na igualdade real, especialmente nos sectores masculinizados e das persoas que sufren discriminación múltiple, así como no que atinxe a prevención e a atención ás vítimas da violencia de xénero. A modo de anécdota, sorprendeu a negativa inicial do Bloque Nacionalista Galego a apoiar este plan de traballo coa excusa de que consideraban necesario que cada grupo parlamentario incorporara un cupo
de comparecentes en función do número de diputados, unha proposta innovadora para xustificar o seu voto en contra ao plan de traballo, porque en ningunha comisión, nunca na historia deste Parlamento, se elaborou o plan de traballo baixo esas premisas. Pero, afortunadamente, esa pretensión veuse abaixo cando desde o Grupo Popular aceptamos incorporar todas as comparecencias que solicitaban dende o BNG, deixándose en argumentos unha vez máis ao nacionalismo galego, que se viu obrigado a apoiar finalmente o plan de traballo para non quedarse totalmente aillados. Eu agardo que isto sexa un punto de inflexión respecto da actitude da oposición e que se sume a partir de agora a traballar en positivo nas distintas comisións, aínda que, tamén digo, para facer isto posible, primeiro sería necesario que acudan e participen activamente nesas comisións. De posta parte, observamos, por certo, unha ausencia reiterada e preocupante por parte dos representantes socialistas nesas comisións durante amplios períodos de traballo. O gallá que no futuro máis inmediato, as súas obrigas deixen de ser incompatibles con realizar o traballo nesas comisións polo que todos os galegos lles pagan o seu salario. Nada máis pola miña parte, poñerme a vosa disposición por si entendedes necesaria algunha aclaración sobre estas cuestións ou sobre cualquera outra que consideredes oportuna. Bueno, eu alegro que me facilite esta premicia respecto ao apoio do Grupo Socialista a calquera cousa que veña de Madrid. Non o víamos vir. Sinceramente, unha sorpresa, en fin. A mí me sorprende que os mismos que nos acusan de ser amigos de determinadas empresas relacionadas coa xeración de enerxía, despois paralicen unha norma galega que pretende axilizar a repotenciación dos parques porque eles consideran que debe de facerse dunha maneira máis amistosa, parece ser, non? Parece ser que teñen intereses en gardar unha boa relación con esas mismas empresas as que acusan de ser amigas do Partido Popular. Son plantexamentos certamente curiosos os que se fan dende a esquerda galega. En todo caso, me parece que se comparten o obxectivo da Xunta de Galicia de repotenciar os parques galegos e evitar impactos ecolóxicos, parece bastante razonable que se sean respetuosos co autogoberno de Galicia e a fórmula que, neste caso, o goberno galego decidiu para incidir nesa repotenciación, que creo de verdade que radica fundamentalmente en beneficio para os galegos e que non atopou ata agora máis resistencia que a das propias empresas eólicas e do goberno de España co apoio, por suposto, do seu coro galego. Isto é o habitual. Respecto á recaudación do canon eólico, eu recordo que ese canon, moi criticado cando foi impulsado pola Xunta de Galicia, busca dúas cuestións. A primeira, evitar un innecesario impacto ambiental e físico na paisaxe galega. Polo tanto, o ideal dese canon eólico no longo prazo sería a súa desaparición porque conseguísemos xerar enerxía eólica aquí sin que tuvese impacto ambiental. Mentras iso non sexa así, evidentemente, o que se pon é un canon para que as empresas que se benefician desas instalacións revirtan parte dos seus beneficios nos concellos galegos, en este caso. E, polo tanto, nos vamos a seguir apoiando ese canon e xa estudiaremos, evidentemente, cal é a fórmula para que exista o maior equilibrio posible entre a súa recaudación, os beneficios que se xeran da instalación deses molinos e os beneficios que poidan recibir os concellos galegos. Me parece que isto é o razonable e ninguén debería de sorprenderse por iso. Agás que, volvo a repetir, existan outros intereses distintos aos que ten manifestado o goberno galego, que a enerxía eólica redunde en beneficios para o conxunto das poboacións, dos veciños, das empresas
e de toda o tecido social galego que se sitúa arredor desas instalacións das que teñen que verse directamente beneficiados. Perdón? Ah. Mire, respecto á comparecencia, eu creo que foi profusa en detalles e creo que, en fin, eu respeto profundamente que cada quen faga a avaliación que estime oportuna. Eu son, se me permiten, máis xeneroso e aprecio máis o traballo que fixeron os bombeiros forestais que igual algúns representantes dos propios bombeiros forestais. Eu creo que fixeron un traballo magnífico. E fixeron un traballo magnífico, iso sí, atendendo as enormes dificultades da vaga de lumes que tivemos que atender. E, polo tanto, creo que, ao final, se compara vostede o que se fixo en Galicia o que se fixo noutras latitudes, me parece que o resultado só pode ser satisfactorio no desenvolvemento no traballo. A todos nos gustaría que tuvera ardido menos superficie, pero volvo a repetir, estamos ante incendios de enorme virulencia, dunha enorme dificultade recoñecida polos propios técnicos á hora de ser combatidos e, polo tanto, creo que nese contexto podemos felicitarnos, entre outras cousas, de maneira moi principal, que en Galicia non se producirá ningunha desgracia persoal, que me parece que é algo francamente a destacar. E, a partir de aí, pois o que facemos é analizar, extraer as conclusións necesarias e intentar seguir mellorando pois un servicio de extinción que eu, volvo a repetir, considero dos mellores do mundo, sin ningún tipo de dúbida. E polo de agora, cada vez que lle pedimos a algún colectivo, partido ou persoa que se pronunciara en sentido contrario que nos dixera un modelo mellor, todavía seguimos sin resposta de ninguén. O servicio de extinción galego é magnífico e dos mellores do mundo. E así o demostrou este verán nunha situación de enorme complexidade. Respecto ao tema de primaria, mire, eu creo que a Xunta o que está a facer é un plantexamento realista. É un plantexamento realista atendendo a cales son as circunstancias actuais que non está padecendo a Xunta de Galicia ou Galicia como comunidade autónoma, senón o conxunto do Estado na súa totalidade e incluso outros países da nosa contorna que é un déficit de determinados especialistas. E, nomeadamente, no caso que nos ocupa, pois tanto de profesionais de atención primaria como de pediatras. E con estas mimbres temos que tecer un cesto. E temos que tecer un cesto que garanta unha atención sanitaria de calidade en toda Galicia e para todos os cidadáns. Niso está traballando o Goberno galego. A partir de aí, se calquera colectivo quere facer achegas a esa proposta en positivo, pois estou convencido, coñecendo o talante do Goberno galego, de que serán escoitadas con máximo respeto e incorporadas na medida que poidan mellorar o plantexamento inicial. Ahora, me parece que negociar baixo a premisa de retire vostede o único borrador que hai enriba da mesa non é razonable. Non é razonable, sinceramente. E tamén facer propostas que non teñen en conta esa circunstancia de falta de profesionais que sufrimos todos tampouco é razonable. Eu volvo a repetir, levamos moito tempo pedindo ao Goberno de España que dé cumprimento aos acordos que se tomaron na Comisión Nacional. Acordos que buscaban facilitar a incorporación de novos profesionais. Que se tomou ese acordo nun dos últimos consellos celebrados baixo o goberno de Mariano Rajoy, por unanimidade de todas as comunidades autónomas, e que a día de hoxe sigue sin darse cumprimento, sin que ninguén explique por que ese acordo continúa escondido nun caixón do Ministerio de Sanidade. Eu creo que coa saúde dos galegos e do conxunto dos cidadáns deste país non se deberá facer política
de regate curto e debera intentar cambiarse por unha política de mirada larga, porque este problema nos incumbe e nos afecta a todos, goberne quen goberne cada un deses gobernos autonómicos. Por lo tanto, pido seriedade e pido que o que se plantexe en Galicia sexa algo coherente co que se plantexa en calquera outra comunidade autónoma de España, porque o problema é o mismo. As circunstancias son as mesmas e, efectivamente, hai matices en función dos territorios. Pero o problema inicial é o mesmo, ese o que hai que abordar, e mentras non haxa máis profesionais de primaria e de pediatría, o que temos que facer é xestionar os que temos coa maior eficiencia para garantir a mellor das sanidades posibles. E eu creo que en Galicia a calidade sanitaria que se está a facilitar aos galegos é excelente, e o único que busca a proposta da Xunta é mellorala todavía máis. E niso vamos a seguir traballando. Ogallá todos os colectivos fagan achegas en positivo e poidamos facelo dunha maneira pacífica, satisfactoria, atendendo na medida dos posibles os requerimentos dos profesionais, pero sen perder de vista nunca que o eixo fundamental da atención sanitaria debe ser o paciente. E todos somos pacientes potenciais e todos deberíamos de procurar pois esa xestión intelixente dos recursos. Algúna outra cuestión? Non? Pois moitísimas gracias pola atención, como sempre, nos miramos as seguintes cintas.